a directiva da Asociación de Concellos do Camiño de Santiago da Ría de Muros Noia reúnese co delegado do Goberno en Galicia para presentarte o Estado do Camiño. Os alcaldes da Asociación de Concellos do Camiño da Ría de Muros Noia reunironse co delegado do Goberno en Galicia, José Manuel Miñones, para abordar distintos aspectos relativos ao Camiño da Ría de Muros Noia que son competencia de organismos estatais. A reunión asistiron a alcaldesa de Lousame e presidenta da asociación Teresa Villaverde, o alcalde de Noia Santiago Freire, a alcaldesa de Muros Inés Monteagudo, o alcalde de Porto do Son Luis Oujo, entre outros. En palabras da presidenta da asociación de Concellos do Camiño Teresa Villaverde, A reunión tiña dous obxectivos: presentarlle o delegado como representante do goberno en Galicia a asociación e o estado do camiño da ría de Muros Noia tamén informaron ao delegado das xestións que se ian a poner en marcha fronte a organismos estatais no ámbito das infraestructuras viarias, Instituto Nacional de Estatística, Instituto Geográfico Nacional e Correos, relacionadas co camiño. Outro capítulo da reunión tivo que ver co estudo de posibles vías de financiación de proxectos vinculados ao mesmo. Segundo Teresa Villaverde, O resultado foi satisfactorio, xa que dende a delegación vanse facilitar todos eses contactos con organismos estatais. A alcaldesa de Lousame sinalou que esperan que nos vindeiros meses as xestións comecen a dar os seus froitos.